Por outro lado, o capítulo político arde, unha vez máis, e neste caso o encargado de poñerlle a llesca foi o Partido Popular. Enviaba hoxe un comunicado de prensa aos distintos medios de comunicación que textualmente di o seguinte: o Partido Popular da Estrada considera que o ataque furibundo realizado polo PSOE contra o voceiro do Grupo Municipal e Popular José López responde a electoralistis que sufre o alcalde cada vez que escoita falar o deputado autonómico e, ademais, unha estrategia dos socialistas encamiñada a desprestixiar o traballo de López para tentar de ocultar o pobre balance dun goberno municipal que, despois de 3 anos de mandato, está a amosar incapaz, caciquil e moribundo. Tras salientar que a única promoción que podría recibir José López se copiara o PSOE sería como cacique e mentireiro, os populares estradenses lembran que Dono acumula 3 anos de palabrería, de tempo perdido, de promesas incumpridas, como a de aprobar o plan xeral en 6 meses, dende que gañou as eleccións. Dono, din textualmente, conseguiu a base de mentiras que a súa palabra teña menos valor que a de Zapatero, que xa é dicir. Engaden os populares estradenses que ven a Dono na actualidade como un político prisioneiro das súas propias mentiras. Apuntan que só 3 anos este goberno convertiuse nun desgoberno, cun alcalde acomplexado e preocupado polo seu futuro personal e con concelleiros inoperantes e molestos, porque figuran, pero ven que en realidade os que gobernan e deciden son os 3 ou 4 amigos da garda pretoriana que rodea a Dono. O alcalde estáse a convertir nun referente do caciquismo, xa que pretende comprar votantes co arranxo de fontes e lavadoiros e carece dun proxecto para gobernar a Estrada con altura de miras e ofrecendo respostas ás necesidades estratégicas. Pola contra, digno comunicado de prensa, o Partido Popular salienta que José López está a traballar arreo para sacar adiante os proxectos estratégicos para a Estrada, como a autovía dende a Ramallosa ou a cidade do Moble, e considera que Dono actúa con deslealdade e miopía política por menosprezar ese traballo e antepoñer os seus intereses personais aos dos estradenses. Nese senso, cualifica como surrealista que López teña recibido acusacións de dogmatismo, cando o alcalde, en lugar de buscar un aliado no Parlamento e na Xunta, leva 3 anos sen convocar ni unha soa reunión co voceiro do principal grupo da oposición e deputado do mesmo partido que goberna a Xunta, só por medo electoral. Dono está a convertir os seus 4 anos de mandato nunha auténtica penitencia por ter mentido ás sabendas, con promesas que nunca chegaron, para situarse no poder. O Partido Popular e José López non cometerán ese mesmo erro e están a facer un esforzo moi importante de xestión, trasladando á opinión pública a realidade dos proxectos e comprometéndose a cumprilos nos prazos para a súa execución. Segundo o Partido Popular estradense, Dono debería reflexionar acerca da súa estrategia política, porque estás a centrar máis na oposición á Xunta e nas críticas a José López que a traballar por solucionar os problemas que ten a Estrada. Non foi capaz de aprobar o plan xeral co seu goberno amigo do PSOE na Xunta e agora pretende culpar ao PP da súa inutilidade e do tempo perdido. O mesmo ocorre cando lle pide a López que aclare por que en Lalín terán solo industrial antes de que a cidade do Moble estea rematada. A resposta está clara, porque en Lalín hai un alcalde que funciona, non como na Estrada. En Lalín hai un alcalde que na época do bipartito PSOE-BNG na Xunta conseguía inteligentemente xestionar e avanzar os seus proxectos a pesares de non ter un goberno tan amigo como era o de Dono, mentres que na Estrada había un alcalde que pensaba vivir 4 anos de rentas e con mentiras, conclúen os populares estradenses.